En concreto, 724.320 euros. Con mi número, non cambio. Pero, será posible que faremos a dicir que non se podía relajar lo abanico e vas a tocar con moito estilo, como a ti sabes, pasas o lapicinho por enriba da portada. ¡Qué bonitinho! Xa sabes, niña, que é lo que coidar moito con moito agarín. Queres que adivinhe Daia? A carta que se lê ou a carta que non se lê? O 3 de euros! Elaia foi moi feliz. Sabedes por qué? Porque cría na maxia da vida. Todo é posible. Só depende de ti. E de ti.